Onde perdeu Lúa a risa? Un libro de Miriam Sánchez ilustrado por Federico Fernández. Onde perdeu Lúa a risa? No bandullo da cabuxa? No bandullo da cabuxa? Perdería a risa sobre o bico do parrulo? Da parrula? Perdería Lúa a risa entre os ovos das galiñas? Perdería a risa baixo o escano da cociña? O escano da cociña? Bótame unha risa, pediulle seu irmán. Pero a nena non ría. Mamá, onde vai a risa de Lúa? Eu non sei, dixo a mamá. O neno cavilou e cavilou, mais non conseguiu dar coa risa da nena e dixo: Lúa, eu buscarei a túa risa. Daniel puxo o abrigo e foise na procura da risa de Lúa. Chao, mamá, chao, Lúa, atopareiche a risa. Polo camiño atopou o gato dos veciños e preguntoulle: Viches por algures a risa de Lúa? Miau. Non, eu non a vin. Pregúntalle á vaca leiteira, miañou o micho. Daniel achegouse á beira do río e preguntoulle á vaca: Viches por algures a risa de Lúa? Mu, non, eu non vin ningunha risa. Pregúntalle á ra, que algo diso saberá. Berrou a vaca. Croac, croac, non, eu non sei onde irá esa risa. Quizá o lobo te informará. Croac, croac, croou a ra, metida na charca. Daniel subiu entón á cova do lobo e preguntoulle: Viches por algures a risa de Lúa? Au, au, au. Non, eu non, fala coa curuxa, que todo o ve. Ouveou o lobo. Xa era noite pecha e os animais do monte durmían nos seus tobos. Só a curuxa vixiaba os soños desde a pola dun carballo. Coa axuda dunha pluma darás coa risa de Lúa, ululou a curuxa. E entre cóxegas de pluma apareceu a risa da cativa. Primeiro unha risiña, hi, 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 hi. Despois unha risada, ha, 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 ha. E finalmente unha inmensa gargallada. Ha, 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 ha. Mentres, no alto do ceo, unha lúa barriguda escachaba de risa coas cóxegas que a curuxa lle facía. Baixa, baixa, baixa. Garra, baixa, garra. Aí, aí, agarra. Ta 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 ta. E así apareceu a risa de Lúa. Fin, colorín colorado, este conto está acabado.